volvemos ao de sempre, relacións utilitarias. E no momento que a ti, os domingos, che saiu outra cousa, en vez de dicirme, mira, eu non quero quedar máis contigo os domingos para o vermú, porque eu agora estou aquí nunha pandilla super chula na que ti non podes estar, que este é outra, non? Porque podíamos... E non quero quedar máis contigo, vale? Parece, quero dicir, a min pasei non moi ben contigo e todo, pero a verdad é que estou un pouco aburrida de verte os domingos. Que, en serio, que se pode facer isto. Non aburrida, a ver, dicilo con respecto. Non, empezas a facer cousas raras, porque non vai a ser que o novo plan da túa panda de, non sei, que te anotaches ao pádel e quedan os do pádel todos os domingos de feira, se che falla, non, como só levas un mes, se che falla, teñas que volver a min.